tamén na zona noroeste temos os 15, a mínima en toda a península, en Lugo. Polo norte rondaremos os 18-17 grados e na zona do Mediterráneo subirán as temperaturas 2 grados comparadas coas de onte, alcanzando en Murcia os 23 grados a máxima registrada para hoxe. Este é o tempo para hoxe. Agora imos para Cantabria, onde hai 3 fallecións e unha muller hospitalizada en caso de accidente de tráfico na A67. A seguinte noticia, tamén relacionada cos novos, ocorre en Vilacaído, na que estes veciños levan meses sen poder arar demasiado as súas terras, xa que estes seres mitolóxicos conviven co pobo baixo terra. Varios veciños da aldea tentaron falar ou ter algún tipo de contacto cos novos, mais, cando vían xente, estes agochábanse sen ser vistos. Por último, as noticias que están percorrendo todos os canais de televisión e periódicos galegos, a desaparición dun porco en Sisaldea, Arteixo. Vivía nunha casa de Matanza, mas non convivía a maior parte do tempo ali, senón que marchaba pola mañá ao amencer cara aos castros e non volvía até a noitiña. O máis impactante non é iso. Este porco non comía absolutamente nada na casa, mas non estaba fraco. O día da matanza na casa chegou e pola mañá o porco xa non estaba na casa. Marchara para non volver. Isto aconteceu onte, aínda que a muller asegura que o seu porco estivera ben, voltaría.